Eu son moi feliz de representar a figura máxica das montañas galegas, que se chamaba Palpador no Courel, pero que tiña outros nomes, como Pandigueiro nas montañas de Ourense, ou Palpabarrigas nas montañas de Ancares, que é unha grande reivindicación da natureza, grande reivindicación de que un grande agasallo levar as nosas fillas e fillos a coñecer os bosques, a coñecer o rico patrimonio que temos na Galicia e a aprender a querer as árbores, a querer as bidueiras, os buxos, a querer as fontes, os regatos. Este ano deu-nos a grande oportunidade de aprender a coñecer moitas paisaxes do próximo e a poñer en valor que grazas ás árbores estamos aquí, que a natureza mellor é a mellor vacina en contra dos virus, que a comida sana, a comida ecolóxica, a produción ecolóxica, é o mellor que podemos facer e, sobre todo, a alegría. Por iso andamos con dous músicos, con o noso burriño de Fernando Ibarra, levando alegría por toda Galicia. O apalpador é unha grande batalla non contra o consumo, nin contra Papá Noel, nin contra nada. É unha grande batalla contra a tristura e contra o medo. E contra o medo e contra a tristura ten que batallar a música, o conto, a alegría, os sorrisos. E iso é o que temos que facer cada día. Os virus son menos virus se as nosas defensas están moi ben provistas de alegría, de que nos vaya a alegría, de que nos vaya a risa, de que estemos solos, brindemos. Estemos acompañados, brindemos. E que se temos que disfrutalo no medio dun bosque simplemente comendo un bocata de queixo, marmelo, seremos as persoas máis felices do mundo. Xa chegará outro tempo os mariscos e todas esas cousas, pero sede felices co pouco, que é o que nos ensinan estes tempos tan interesantes.